Chámame Noa e son de quinto A. Ola, chámame Tais e son de quinto C. E vamos a contar a historia que chamase Musi, o gatiño viaxeiro. Musi era un gatiño vagabundo viaxeiro que lle gustaba moito viaxar co seu mellor amigo Fermín, que tamén era un gatiño vagabundo que lle gustaba moito viaxar. Estaba chegando o verán e querían ir de vacacións a un lado, pero non sabían a onde ir, porque xa foran a Madrid, Zaragoza, Barcelona, etc. Entón, despois de moito cavilar, decidiron ir a Argentina. E fixeron as maletas e saíron todos contentos. Empezaron saindo da cidade para o aeroporto e aí se colaron nun barco directo a Xapón. Aí foi cando empezou o lío, porque non encontraron comida. Entón Musi dixo, tenemos que colarnos nun restaurante. Entón coláronse, e así foi. Coláronse nun restaurante pero Musi veu que estaban a cociñar polo frito. Entonces saltou e os cociñeiros pilláronlle. Correron a velocidade do rayo. Entonces Musi dixo, colleremos unha avioneta e xa iremos directos a Argentina. E así foi, ata Argentina. Fin. Fin, chao.